O viño é un dos principais motores da economía da comarca do Salnés. Neste sentido, a Mancomunidade continúa impulsando iniciativas formativas relacionadas co sector vitivinícola. A última presentarona esta mañá un curso de aplicación e manipulación de produtos fitosanitarios. Un sector económico moi importante. Cada día temos que facer unha viticultura máis sostible, máis produtiva e máis sostible. E, polo tanto, cada vez é máis necesaria a formación en materia de agricultura, en este caso en fitosanitarios. E aparte estamos falando de cursos homologados. No curso van participar unhas 90 persoas que recibirán a formación repartidas entre Ribadumia, Meis e Cambados. Ten tamén unha versión semipresencial a través da internet. Terá unha duración de 25 horas e pros usuarios e de balde. Conta co financiamento do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Dentro de que se encadra este programa de formación? Bueno, do que se denominan oficinas para o desenvolvemento do rural. O rural é importantísimo para nós. Entón, que necesita o rural? Por unha parte, necesitamos formación, en este caso, en fitosanitarios, porque a normativa nos exige ter uns carnés, e se non temos carnés, non vamos a poder sulfatar, é un problema. Na presentación desta actividade, os seus responsables animaron os participantes a sacarlle todo o proveito posible á información que van recibir. Cando se fai unha formación, polo menos eu vexo así, despois de 40 anos como docente, algo se aprende. Os que vos dan a clase van a ser ingenieros agrónomos ou agrícolas, moi experimentados. E vamos a dar consellos que vos vai a valer para a vosa vida personal e para a vosa vida profesional. As colleitas poden ser boas igual. E apuntan que este tipo de cursos serven non só para un mesmo, senón tamén para seguir traballando de xeito conxunto na profesionalización e competitividade do sector.